Hai persoas que non só contan historias, senón que viven para mantelas vivas. Escritor, contador de contos e defensor incansable da cultura, da natureza e do rural galego. Hoxe falamos sobre memoria, infancia, ecoloxía, libros e a importancia de seguir soñando nun mundo que cada vez corre máis rápido. Un novo episodio de LCD Podcast con Anxo Moure. Moi boas, Anxo. Benvido a un novo episodio do noso podcast. Pois moitísimas gracias, sobre todo por onde o facemos, no? Que é un dos espacios naturales máis singulares e máxicos que temos na provincia de Lugo, a Reserva da Biosfera, onde, por certo, eu sabes que son a imaxe oficial da Reserva da Biosfera cunha fotografía de Manuel Valcárcel Piro nas terras do Miño, cun batuxo que ainda teño hoxe no río, un batuxo que xa prácticamente desapareceu. Encántame poder facer este podcast aquí ao carón do pai dos ríos do Miño. Pois máis encantados estamos nós de que nos aportes ese testemunho tan interesante acerca do lugar onde nos encontramos e onde nos toca día a día pois facer esta actividade cultural que nos gustaría que chegara a moita xente e que o valoraran como así o consideren, non? Vamos a empezar falando de infancia. Dicía Rainer Rilke que a patria do ser humano era a súa infancia. Como foi a infancia e esa patria de Anxo Moure? Pois mira, realmente hoxe vivo na miña patria, porque a miña infancia é como a infancia dos nenos dos 60. Eu nací, por certo, o Día dos Santos Inocentes, que sempre que me detiveron, que tuve moitas liortas en defensa do ecosistema, sempre me declarei inocente, sempre sei inocente. Mira, a miña patria é a bicicleta, porque somos nenos criados ca bici. O río, aprendimos a nadar soiños co río. O cine, teño aquí unha cicatriz que me fixen porque miña mamá non me deixou ver unha película que se chama Hatari de Howard Hawks e eu rompí un cristal e acabei no médico. E, sobre todo, as árbores. Entón, eu collía a bicicleta e me iba á casa da miña avoa. Miña avoa é a miña infancia. Miña avoa se chama Mama Elvira, era cega. Hoxe en día, Mama Elvira me acompaña en todos os contos porque ensinoume ese grande tesoro que é a resiliencia. Ela, sin ver, coidaba dos pitas, afomaba os chourizos, recollía as castañas, e entonces esa é a miña infancia, onde vivo a miña patria de agora. Cando descubriche que as historias podían emocionar e conectar coas persoas, que foi eso que cambiou en ti, que ese volcán que erupcionou esa cultura que tú lanzas as ráfagas a nosa sociedade? Bueno, eu sou unha persona que un apaixoado do cinema, non? O cinema realmente é un conto, ilustrado, un conto musicado, un conto filmado. Entón, eu descubro a través do cine e tamén a través da bicicleta un ecosistema fantástico, porque para min o cine é viaxar a través da pantalla a lugares exóticos ou lugares de cerca. E a bicicleta pedaleando. Entón, descubro un país, e ese país meu, vexo que despois arde, que está contaminado. Entonces eu, curiosamente, vouche contar unha historia que é preciosa, non? Eu traballaba con meu pai, primeiro empecé a vender zapatos con meu abuelo, despois traballaba con meu pai que tiña un taller de coches, e un viaxante de rodas Michelin me trouxe unha roda para a miña bici e me deixou unha revista que se chama Integral, con que eu empecé a conectar con toda a xente que defendía a natureza. E gracias a esa revista empezamos en Monforte a fundar Chevale e empezamos a defender e loitar polo ecosistema. Eu, pois, aí me trouxen para min as películas, o cine, as historias, o que eu leía, e eu quixen transformar a defensa do medio ambiente en tamén unha historia de realismo máxico para sensibilizar e concienciar con personaxes creados na defensa do que temos de preto. Xa empezamos a ver nas túas primeiras verbas esa defensa acérrima do territorio. Que importancia ten Galicia na túa identidade persoal e na túa identidade creativa? Home, Galicia para min, eu achegueime a Galicia a través de xente de Lugo, como Fuxan os Ventos, como a Kenya,
como grupo de música, daquelas no noso instituto éramos moi celtistas todos. E despois, a través de descubrir, sobre todo, fíxate, primeiro, dende o propio, chegou un profesor a Chantada, que nos dera de Ávila, e nos mandaba ir visitar ao románico de Chantada. Tienes que visitar Don Rafael. Entón, hai unha xeración de xente de Chantada que descubrimos o noso patrimonio xuntando tamén a natureza e xuntando o patrimonio histórico-artístico. Pero despois, a fortuna foi que eu empecé a viaxar en bicicleta ao Festival de Ortigueira, empecé a viaxar en bicicleta pois a descubrir castros. Eu recordo, por exemplo, o Dolmen de Dombate, ir apartando que aos centos para encontrar o Dolmen de Dombate, que hoxe está coberto, conto contos os castros, irme a Fisterra en bicicleta. Entón, para min Galicia é o centro, non? Porque Galicia foi a que entrou dentro de min. É moi diferente conocer un país encima dunha bicicleta que un coche. Aí xudas cada subida, aí te enfrentas a ti mesmo, e aí ese país vai entrando dentro de ti. E entonces, pois por eso, Galicia tamén un eixo que eu son internacionalista, evidentemente. Despois, dentro do mundo da cooperación, que empecé aquí ca xente de Lugo en Amnistía Internacional, despois co COSAL, pois xa tengo unha visión máis global de que todo ten que estar interconectado, temos que defender exactamente todo. Que che aporta ese contar historias en directo, ese volver a recordar as lendas, traer lecturas do pasado? Que é o que surxe en ti cando aplicas esa actividade? Bueno, a mí personalmente me realiza moito. Eu, de feito, moitas veces digo, mira, é que en vez de cobrar tiña que pagar, non? Porque tú non sabes o que significa, pois, ver ese espertar dos sorrisos, é como nadar no mar de sorriso dos nenos ou nos ollos abertos, e a mí me aporta, pois, a posibilidade de descubrir novos mundos. É como se os nenos se subiran a través das verbas que ten cada historia e viaxara, non? Porque, bueno, pois, eu viaxo polos batuxos, polas barcas tradicionais, polas gamelas, viaxo tamén a través dos carballos, dos freixos, das bidueiras, viaxo, ou levo de viaxe a través das fervenzas, da cultura tradicional, das fontes, e entonces, pois, a mí me aporta o que lle dá sentido a miña vida prácticamente, ademais de outras cosas como son as árbores ou como é o ser humano. E crees que estamos perdendo en certo modo a tradición oral? Total e absolutamente, somos unha sociedade que cada vez está máis desconectado. Eu estou todos os días traballando no centro escolar, e xa moi difícil que un neno coñeza o que é un freixo, un bidoeiro, un buxo, unha ciñeira, unha fervenza, un batuxo, un caneiro. E con eso tamén estáse perdendo pois a riqueza que tiñamos de refráns, a riqueza que tiñamos que nos podían axudar a enfrontarnos. É a filosofía. Realmente podemos pensar que a tradición popular é a filosofía, ou aquí que estamos nunha universidade, é a Facultade de Filosofía. Miña avó era a miña profesora universitaria. A filosofía para afrontar os retos, que son moitísimos, que teñen os nosos fillos e netos. Falando de fillos e netos, que teñen eles? Que teñen os nosos nenos? Que esquecemos como adultos? Pois mira, eu creo que os nenos nunca perden a inocencia, esa inocencia de ser transparentes, non? Mais en este momento, pois con tanto que estamos dando decía unha psiquiatra, unha psicóloga, non? Que realmente en este momento estamos sufrindo os nenos nosos, e eu tamén a nivel personal, non? A nivel dos meus fillos, o que se chama enfermedade da sociedade da abundancia, non? En este momento mellor, canto daríamos, me dice meu fillo Teixo, que ten un neno con un nome de árbore, Teixo Taxus Bacata, sabes? Que suerte tivestes vos, non? De mancharvos, de andar en bici, de todas esas cosas que vistes. E de feito, eu sempre hai aquí uns profesores, Antonio dos Salesianos, que ven sempre ao noso proxecto de Carballolán, dice que eles, os nenos, teñen que marchar sucios, rabuñados e agotados. Entón, eso que necesitamos, non? Que os nenos volvan a eso. De feito, hai a pedagogía ahora do risco, hai a pedagogía da sociedade, bueno, son retos que interesantes para devolverles aos nenos o que de algún xeito yo roubamos ao longo destes anos. Vamos falar un pouquiño de natureza, de ecoloxía. E gustaríame que compartiras con nós máis pormenorizadamente onde nace ese compromiso tan forte de Anxo Moure.
Voucho decir perfectamente. Mira, traigo aquí unha pandeireta. Vale, pois o meu compromiso nace aquí, fíxate. Esta pandeireta está feita dunha madeira dunha cerdeira. Cando era pequeno, como vos dicía ao principio, estábamos todos os días subindo a cerdeira da miña avoa. Miña avoa plantou unha cerdeira. Entonces, que pasou? Esa cerdeira secou. Entonces, que fixen? Recollímola, deixámola secar e levámola a un luthier a Reverete. E fixo xa medio cento de panderetas, incluso algunha de que ten Xavier Díaz, ou músicos. Onde nace a miña cultura? Nace, a min, o meu libro de cabeceira, chámase O varón rampante, de Italo Calvino. É a historia dun rapaz que con 12 anos se sube a un árbore e non volve baixar, sabes? Entonces, a miña escola é esta cerdeira, non? E eu, cando vou polas escolas, digolles, vai aparecer a miña avó, Mama Elvira. Digo, Mama Elvira que plantou unha cerdeira, Mama Elvira que comeu as súas cereixas. Eu trepei a túa cerdeira, eu comín as súas cereixas, pero secou a túa cerdeira e fixemos pandeireta. E naceu esta muñeira para Olivia, de Oliveira, Olivia é a miña neta, que xa ten ali. E entonces, cada vez que toco, inda que me bases aquí a min, hai que acaba a aparecer a miña avó, porque hai que recordar que nós timos unha grande débeda, cos que plantaron árbores que non respiramos, e que moitas veces nunca valoramos. Eu sempre que vou a un cole digo, nos tens que dicir así, grazas árbores, grazas carballos, freixos, bidueiras, buxos, aciñeiras. Sí, señor. Esa é unha lección básica, esencial, que debese manter e que hai que ir na procura delo, ¿no? De que perviva durante xeracións, porque non hai nada máis claro e máis enriquecedor. Gustaríame que puderas compartir con nos unha reflexión do rural, do esencial, de manter a conexión do rural e como estas sociedades contemporáneas están vivindo unha certa fractura con este mundo. Mira, cando me preguntan, eu empecé a contar contos en 1989. Cando me preguntan que viches, Anxo, dicen, vin desaparecer un país. Eu estou en moitas escolas, Calvos de Randín, Lobeira, por aquí, pola zona de Pontedoiras, vin desaparecer escolas que tiñan o mellor 300 ou 400 nenos. O sea, esa desaparición total absoluta dun país, dunha cultura. E non me decían outro día, pasas bande, non ves nada, vas polos... O sea, esa desaparición total. Que hai esperanza, porque hai xente que está volvendo. E moitos son inmigrantes, o cual, o sea, os meus veciños en este momento son de Colombia. Eso me parece tamén precioso. E eu creo que podemos volver, pero en este momento estamos nesa fractura, nesa grande fractura, que é a rotura con a nosa raíz e o abandono do rural. E iso é terrorífico, porque un rural protegido, un rural habitado, un rural protegido. Eu sempre digo aos nenos cando marchan do noso bosque. Os nenos necesitan bosques, pero atención, os bosques necesitan nenos. Bosque habitado, bosque protegido. Falando de nenos, falando de educación, eu quería preguntarche acerca da creatividade, porque creo que é un valor, creo que é unha acción fundamental, creo que hai un certo déficit na nosa sociedade actual en canto a isto. Que papel debe ter a creatividade na educación dos nosos nenos? Eu creo que en este momento estamos nun grande reto. Ca chegada da inteligencia artificial, tú sabes que hoxe en 30 segundos escribes un conto. Yo dices a chap ou escribes un conto. Nós o que temos que regalar aos nenos é ese grande tesoro que sean creativos da imaginación. Eu sempre digo, ao final do conto, le digo que a natureza, o bosque, o río Miño baten no seu corazón, temos que coller a chave que se chama imaginación. Só con imaginación, que está xa enraizada na nosa cultura, cos grandes do realismo máxico, como pode ser Cunqueiro. Entonces, só que a imaginación podemos crear. E é tan sinxelo, porque moitos me dicen, que podo facer para ser escritor? O mesmo que decía Beethoven a súa copista na fermosa película que se chama Copia en Beethoven. Ele decía, maestro, como me inspirou? E iso, váyase a unha casa no medio do bosque, abra as xanelas, aí está. Eu sempre digo aos rapaces e a todo mundo, eu non son escritor, eu son o traductor
da fala das árbores, da lingua do río, da escoita, a lingua dos humanos, a plasmar en libros ou en contos. Entonces eu creo que simplemente en esa película tamén hai unha historia moi fermosa que Beethoven poñéndolle, imaginar aquí no río Miño, poñéndolle unha corneta destas para escoitar, que era xordo, ao río. Aí está todo, o sea, todo está na natureza, deben todo. Falas de escoitar e fixeches non só unha preciosa imaxe acerca delo. Hoxe, cal é o nivel de escoita que tenen a xente do común? Crees que escoitamos pouco? A ver, eu son bastante autocrítico. Eu digo, máis que escoitar, nos consumen. E van a consumir ao seguinte, se escoitan un contacontos, pois van a unha orquesta e tal. A mí me funciona moi ben, porque eu traballo cousas absurdas, non? Pois levo unha bota dentro dun carballo e iso nunca o esquecen os nenos. Non era o que levabas porque o meu conto principal é a historia dun carballo que nace dentro dunha bota, que escapou dun soldado. Entonces a veces temos que o impacto plástico a veces é máis importante que o impacto a nivel de falar, de contar. Eles me ven chegar ás veces nun patinete, me ven chegar na ciclobiblioteca. Hai que un pouco romper a normalidade, non? E iso impacta moito, non? Bueno, contaba mil anécdotas con vos sobre o que me pasa moitas veces. Levo un barco, outro día metín un barco no autobús, un batuxo, e estou tomando un café ali no Manso, diante da muralla, vexo como me dice a camarera, señor, que le llevan el barco, e vexo como os traballos de limpieza do Concello de Lugo están lanzando polo aire o barco, e digo, a camión da basura, e digo, es que non sabíamos que era. Entón, claro, vos non tienes culpa ninguna, despois rescatei o batuxo. Realmente a culpa é que non temos unha sociedade que se preocupe de darnos esa raíz. Para min o batuxo, que evidentemente aquí mismo a 200 metros tiña que haber, fai moitos anos, xente que andevese no batuxo. Ou mira, eu teño tamén que tamén reivindico, se chama Barco dos Dornos, que eran dous troncos escavados dorno, que se enlazaban. Era das terras do Miño tamén, pero hacia baixo, das terras dos Peares, de Chantada. Bueno, esperemos que o batuxo sexa máis respetado para próximas ocasións. Agora gustaríame que compartires con nós, non, deste mundo tan rico que tes e que difundes en todas as escolas, en todos os lugares da nosa xeografía, que nos falaras un poquinho dos valores, non? Eses valores que son a túa militancia, non? Nas que militas e que queres transmitir en todo momento. Bueno, a verdade é que os valores, eu creo que non podo decir que sean mellores os meus que os demais, eso teño absolutamente claro, pero os meus son meus. A min é unha ética incluso dende o propio transporte, evitar pois usar medios moi contaminantes, o sea, para vir hoxe aquí a gravar este podcast, pois me levantei ás 5 da mañá, crucei toda a Chantada, crucei todo o Lugo en autobús, pero me gusta, non son os meus valores, é a miña ética. A ética, pois, por exemplo, dun compromiso continuo constante cos poboacións refugiadas. Na miña casa estuveron 4 nenas refugiadas do deserto, dos chicos marroquís músicos que viñan nunha patera. A mí os valores da solidaridade son fundamentais, da cooperación son fundamentais, pero non da solidaridade cos demais, senón da solidaridade co outro. Da humildade, para min é fundamental, é un dos valores máis importantes, e non creerse nada, absolutamente nada, porque hai un cantante que se cree, ou algún político, algún actor, cando realmente, para min, o meu heroe, pois é o que estás achando que son os verdadeiros cultivadores de paisaxe, a muller, o home que traballa nun supermercado, que se levanta pola mañá, para os que non hai premios, para que non hai entrega de premios, non hai entrega de Goya, nin hai entrega de nada, pero son gracias que estamos aquí. E para mí foi fundamentalmente o valor do que máis me sinto orgulloso é o meu traballo de producir oxígeno. Eu digo aos nenos que eu son fabricante de oxígeno, porque dende fai moitos anos dedícome a plantar, son plantabosques, e entonces a miña casa é unha fábrica de oxígeno, e é moi fermoso, porque como decía Antón Alvide de Taramanco, imos plantar unha cerdeira nova
témolle que dar esa alegría ao vento. Cando non este, eu teño máis, solo ao redor da miña casa, teño 32 especies diferentes de árbores. Despois teño un bosque de 30.000 metros cuadrados que se chama Calvario Islandia, e continuamente, todos os anos, sigo plantando, pero non plantar é fácil, Despois de plantar hai que cuidalos, e sigo fabricando oxígeno. E iso, o meu valor máis importante é que as persoas temos que deixar algo para as outras persoas. E cando non este, ahora mesmo antes de chegar aquí para ir a un pequeno bosque aí, quen plantaría esas árbores? Non o sabemos. E o bonito non saberlo, porque non son heróis, nin persoas famosas, son xenerosos. A xenerosidade co outro, esa é a clave. Se fóramos xenerosos co outro, se nos puxéramos no lugar do outro, aseguro que a mitad dos problemas, ou 97,5% dos problemas, non teríamos. Que é o que nunca debería perder a nosa terra, Galicia? O que nunca debería perder a nosa terra Galicia primeiro son os seus fillos, os nenos. Eso é fundamental, porque un país sin nenos é un país sin futuro. E os nenos non son mellores, nin os anteriores, nin estes. Nin fomos mellores nós, nin esta é unha xeración desastrosa. E os nenos nosos tamén son os nenos africanos, que eu vou moito ás casas niño, hai unha casa niño en Manzaneda onde os nenos son descendentes, fillos de africanos, e me parece tan bonito. O sea, eu creo que un país nunca debe depender nin os nenos nin as árbores. E sobre todo escoitar os vellos, porque cada vez que morre un vello, eu fun sempre, a mí me gusta estar aquí na UNED porque é unha universidade. Para mí a universidade sempre foi, e ainda sigue sendo hoxe, sentarme a escoitar un vello, pero me contan cousas increíblemente, absolutamente maravillosas que me dan o sentido da vida, me dan o sentido de vivir e me dan o sentido do futuro. Eu teño a fortuna, e ainda este ano o fixen, de traballar con nenos de 0 a 100, porque moitas veces vou á residencia da terceira idade e hai persoas de 100 anos. E o noso cine, que sabes que temos un cine dentro do Pallar que se chama Cinema Palleiriso, ali, señora Alicia quiso cumplir os 100 anos. Os 100 anos cumpriron dentro do cine, non? Entonces a min, eu aprenderei tanto dos maiores como dos pequenos, porque eu sempre digo que os meus contos, ademais de traducir das árbores, os escriben os nenos, porque eu vexo a reacción dos nenos, vexo como me miran, vexo tal, e a mí me están construindo, a mí me están cosendo. Incluso nos momentos máis difíciles, que tamén os teño, como os temos todos, eu sempre digo, voume a un cole que me van coser o corazón. Inda que despois, pues a veces se portan mellor, outras portan peor. Gustaríame, para finalizar esta conversa, que compartiras con nós cal é o sentido da vida. Pois mira, a mí o sentido da vida, eu vou decir, é levantarse a respirar. Ese é o único sentido que ten a vida. Non podes ambicionar chegar a cambiar. Eu non digo, veño aquí a cambiar o mundo, non. Eu simplemente, o mellor, a átomo revolucionario que existe dun ser humano é respirar. Me poden pasar 1000 cousas, tamén vou insistir, porque me pasaron 1000 cousas, e simplemente cada día digo, mi madre, estou respirando, isto é un milagro. Isto non o creo, estou respirando. Cando, pues moita xente, tristemente non pode ter esa fortuna, xa. Valorar respirar como acto máis revolucionario do ser humano e máis esperanzador. Por eso planto oxígeno, para que algún día, eu que sei, dentro de 200 anos veña alguén por aquí, ao mellor respira un árbore que planteo. Eso, de verdad, para mí é o reto máis grande en este momento. Si todos nos conformáramos e valoráramos e festexáramos respirar, te podo asegurar que non habría tantas ambicións, tantas pelexas, tantas historias. Eso é algo sinxelo, non quero nin escribir contos, nin cambiar mundos, nin absolutamente nada. Eu quero respirar, en ese respirar, sexa tamén de facer cousas humildes como que digo eu, non? Imos plantar unha cerdeira nova como esta de Manuel Elvira para darlle unha alegría ao vento, nada máis que eso. Respirar, vivir e militar nas causas humildes e nas causas xustas. Con eso me quedo. Pero sempre, cuidado, sempre sendo moi feliz, Aquí non somos heróis, nin somos mártires, nin somos disfrutar do que facemos, reírnos moito de nós mesmos e sempre con esa historia que se chama esperanza. Moitas gracias por estar con nós, Anxo. Un placer, de verdade. Gracias a vos.